O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, acusa ao goberno central de mentir sobre o futuro de Alcoa. Así o manifestou no Parlamento en resposta ás preguntas dos grupos. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, reafirmouse esta mañana a Cámara Galega en defender a unidade de Ferroatlántica e advertiu que o seu goberno non vai permitir en ningún caso a segregación das actividades hidroeléctricas e industriais. Feijó acusou ademais ao goberno central de estar a mentir sobre o futuro do Alcoa en resposta aos voceiros do BNG e en Marea, que preguntaron sobre a preocupante situación da industria galega e a venta de ferro atlántica por parte do grupo Villarmir ao fondo estadounidense. Por tanto, señoría, quero dicirles que este goberno ten moi claro o que ten que facer. Este goberno vai a exigir a unidade da concesión e, portanto, tanto, non permitirá en ningún caso a segregación das centrais hidroeléctricas por un lado e das fábricas polo outro Eso é unha unidade, as centrais hidroeléctricas e as fábricas este goberno, pois, vai a seguir traballando como ata agora cumplimentando e solicitando que ningunha empresa inculque ou incumpla total ou parcialmente os compromisos con Galicia. Por iso, señoría, quero tranquilizalo en relación a estes compromisos. É a nosa forma de actuar, é a nosa liña de actuación. Garantir a continuidade da actividade industrial. Garantir a unidade das centrais eléctricas e das fábricas. E exigirle a esta empresa... Compre ou non compre, acredite ou non acredite definitivamente a compra. Un plan industrial, esa é a proposta da Xunta de Galicia. E dentro dun diálogo de transparencia, cos alcaldes e coas organizacións sindicais. Así o fixemos no ano 2017 e así o seguiremos facendo neste ano 2019. Mais nada. Feijó recorda que o marco eléctrico para esas empresas é competencia do Goberno Central. Señor Villares, debería vostede ser un pouco máis respetuoso coas competencias e cos traballadores. A nos nos preocupan as 470 familias que traballan en C de Umbría e en Sabón. esa é a nosa preocupación. E como é a nosa preocupación, levamos, dende fai meses de cindo e o Goberno Central, a este a que, na que vostedes van a participar nas próximas semanas, que están xogando cos traballadores de Alcoa que están xogando cos traballadores de Ferroatlántica, que están xogando cos traballadores de Megaxa. E llevamos plantexando continua e constantemente que a subasta interrumpibilidad de interrumpibilidade abaixaron tanto nos bloques de 40 como nos mentiron digo, mentiron, dicindo que Alcoa Coruña podía ir a subasta antes das eleccións municipais para decirnos exactamente, despois das eleccións municipais, que Alcoa Coruña non podía competir na subasta. E, polo tanto, sen queda sin prezo para a, a súa funcionalidade.